Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana imos coñecer o traballo que está a desenvolver a comunidade textil do Umia a prol da recuperación do liño galego. Con Miriam Vieitez, instructora de yoga, imos organizar aquí no programa unha clase para que vostedes poidan coñecer un pouquiño mellor esta disciplina. E tamén conversaremos co actor Flaco Estévez, un dos grandes protagonistas da festa do Albariño de Cambados, cun pregón cheo de humor e de moita retranca. Precisamente no capítulo de festas estaremos, como non, no Albariño de Cambados, na festa do Mexillón de Rianxo, na Feira de Produtos Galegos aquí en Sanxenxo ou na Viquinguiña de Catoira. Benvidos e benvidas ao Verán Verán. Comezamos. E arrancamos este Verán Verán en Rianxo na festa do Mexillón, un evento que celebrou a súa 15ª edición, consolidada como unha cita imprescindible do calendario festeiro na comarca do Barbanza. No menú atendan empanada de mexillón, croquetas de mexillón, unha elaboración especial que lle chaman a rianxeira e, por suposto, os clásicos mexillóns ao vapor que causan auténtico furor entre os comensais. Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán Verán? Aquí estamos en Rianxo, onde se está a celebrar a 15ª edición da Festa do Mexillón. Xa sabedes, unha festa organizada polo Club de Remo de Rianxo. O sea, vamos a falar con asistentes e toda a xente que está pola festa e a ver que nos contan deste evento tan increíble. E a ver se comemos un mexillón, claro. Te lo agradezco, hiciste lo que más me convenía. Que tal, disfrutando da festa? Como sempre, como todos os anos. Bueno, pues un poco de todo, porque ya lo conocemos de otros años. Y está muy bien el surtido, ¿no? 100 puntos, increíble. Increíble. Muy rico, muy rico. Oye, pero qué rico se baila esta cumbia. Somos da Coruña. Da Coruña? Claro, vimos todos os anos. Ah, sí, canto tempo levan vindo? Pois eu que sei, desde que se jubilou este que antes traballaba por aquí, pois haberá 10 anos ou máis. E todos os anos teñen a cita na Festa do Mexillón? Sí, na festa, mas nas playas. Somos de Barcelona, venimos aquí siempre a la fiesta del Mejillón. ¿Cuánto tiempo llevan viniendo? 3 años. 3 años. Sí. Todo, ayer pedimos el plato rianxeira, ¿no? Que estaba buenísimo. ¿Qué más? Pedimos la empanada, que está muy rica también. Y pedimos el escabeche, los mejillones el escabeche. Pero hoy hemos pedido ya la vinagreta, al vapor y las croquetitas. Xa levamos varios anos vindo e repetimos. Varios anos? Canto tempo levan vindo, entonces? Polo menos 2 anos. Bueno, que temos moitas festas, entonces hai que repartir. Todas gastronómicas, é que sí? Todas gastronómicas. Non estarás grabando, non? Bueno, que especialidades podemos comer hoxe aquí de mexillón? Pois temos mexillóns ao vapor que ahora mismo non nos quedan, a rianxeira, a vinagreta, escabeche, temos o menú degustación, temos ali as tartaletas, croquetas de mexillón e empanada de mexillón. Moi ben, cada vez máis xente se acerca a Rianxo para degustar o produto, o mexillón, o produto estrella. No me hago el duro, no me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Estamos en Rianxo na festa do Mexillón, xa creo que esta é a 15ª edición e, bueno, sempre temos recetas tradicionales e, aparte, bueno, hoxe fixemos un rianxeiro que leva un fondo de verdura, leva garbanzos, leva un pouco de fabas, é verdad que está espectacular.
Temos croquetas, temos a vinagreta, temos en escabeche, temos canapés, un pouco, pois darlle un pouco de difusión ao que é o mexillón en sí. Así de buena, así de loca. Bo proveito, primeiro de todo. ¿Qué tal por aquí? Muy bien, de vacaciones, muy bien. Uy, acento gallego poco. Poco. ¿De dónde vienen? De Bilbao. ¿De Bilbao? ¿Qué es la primera vez que están en la fiesta? Sí, la primera vez, sí. Bueno, entonces queda esto apuntado para el año que viene, seguro. Hombre. Las croquetas estaban buenas. Yo esto lo he dejado para lo último, que son los mejores. Ao vapor, simple. Al vapor. Mejillones e empanada. Mejillón e empanada. Empanada de mejillones. Mejillón me parece a mí que vai colleros de toda a vida. Ao vapor. Ao vapor, xa. Como mellor están. Xa, ¿verdad? mellor me gusta a mí. Lo que más nos gusta son las croquetas y el mejillón al vapor. No falla, todo el mundo quiere el mejillón al vapor. Está buenísimo. Algo le ponen, no sé qué es. Vapor, nada más. Pues no lo sé. Tan genial. Vexo o seu con cara de estar disfrutando da festa. Efectivamente. A eso vimos. A disfrutar da festa ou a comer mejillón? As dúas cousas. As dúas cousas. No me hago el duro, no me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Tuvo muchísima afluencia, tanto de aquí de Rianxo, que para nós é súper importante porque queremos que os vecinos e veciñas pois, que nos axuden, que entendan o por que se fai esta festa do mexillón, que é pouco do remo, o que os beneficios e ainda por riba, pois o que facemos é promocionar o produto do mar de aquí de Rianxo. Eu quería facer unha pregunta tamén, facer mención polo menos a toda esta canteira que temos no Club de Remo que colaboran aquí na festa, bueno, de forma espectacular. A ver, total, é dicir, sin eles sería imposible facela, son xente que ven botar unha man, se chaman, apoian o proxecto, tanto pais como fillos, incluso xente que xa non están indo ao club, ano tras ano volve a vir a botar unha man. Bueno, Dani, xa ves que ambientazo hai hoxe en Rianxo na festa do mexillón e eu despois de escoitar todas as recomendacións solo me quedei con unha, que non me foste sin probar. Os mexillóns ao vapor e, por suposto, non podo fallar á promesa. Si nunca he conocido a alguien así. Bueno, pois aquí continuamos no Verán. O liño foi durante moitísimo tempo motor económico familiar de moitísimas persoas en Galicia, tamén un elemento que xeraba comunidade nas aldeas de Galicia. Hoxe no programa imos falarlles da comunidade textil do Umia, un proxecto que busca recuperar e conservar toda a sabedoría popular alrededor da tradición que había e que hai en Galicia co tema todo relacionado co mundo do liño. Para iso falamos aquí no programa con Manuel Rodríguez e Belén Pazos. Que tal? Moi boas. Boas tardes. Benvidos ao programa Verán. Antes de nada, para situarnos, xa temos aquí este bodegón preparadísimo co que ven sendo unha perfecta representación, non, da tradición do liño que decía agora no comezo do programa, da tradición do liño en Galicia, pero primeiro ímonos situar un pouquiño sobre quen sodes, sobre quen é e como nace esta comunidade textil do Umia. Pois mira, a comunidade naceu fará cousa de un par de anos, alá pola primavera do 2024, e éramos un grupo de persoas pois, que tiñamos inquedanzas por este curiosidade e gañas de... no meu caso, gañas de aprender, e no caso de Manuel e de Manuel Rodríguez, e sobre todo de Manuel Otero tamén, gañas de transmitir e gañas de continuar con esta tradición. Entón empezámonos a xuntar ali en San Amede, que é unha parroquia de Cuntis, alrededor do tear de Manuel Otero. Manuel Otero é outro dos componentes da comunidade, que leva moitos anos de bagaxe, ademais, facendo traballo de campo e como tecelá. E, bueno, pois ali tanto nos xuntábamos para montar unha ordime, como nos xuntábamos para facer unha maza ou para espadelar un pouco, e así naceu a comunidade. O bo que ten a comunidade, bueno, pois que empezamos 5 e a medida que a comunidade foi collendo traballo e collendo pulo, pois empezou a chegarse xente. Xente que en moitos casos se achegaba a nós por amizade, outros se chegaban por curiosidade, e para nós foi moi ilusionante saber que había moita xente que se chegaba a nós por tradición familiar, porque na súa casa, na comarca de, bueno, en Cuntis e na comarca,
había moita tradición familiar do liño e recordaban pois cando tecían súas nais ou súas aboas, ou recordaban e teñen aparellos e ferramenta desta pola casa, e eso resultou moi gratificante Esa tamén. alma comunitaria, non, que decía ao comezo da entrevista. Sí. Mira, o nome non é casual, Umia, porque claro, o río, eu que non tiña nin idea de todo isto, pero claro, o río neste proceso todo do liño, polo que teño entendido, vos sodes os expertos, era unha parte fundamental, non, deste proceso de preparación do liño, non? Efectivamente, hai unha parte, unha vez que arrigamos o liño e que pasamos e que sacamos a semente da bagaña, é importante levar o proceso, levar o liño ao río, a cocer o río. Aí prodúcese un proceso de fermentación bacteriana que o que fai é preparar esa corteza. O que se leva ao río sería isto, xa vou empezar a coller cousas nas mans. O que sí, vai collendo, vai. Sí, sería isto entón o que se leva ao río. Isto é como a flor, non? No, sería aquela parte de ali. Ah, sería a parte de ali. Como tipo esta. Tipo esta, bueno, un poquinho para que vexa a xente, non? Sería un poquinho esta, non? Vale, estaba equivocado de cámara, está deste lado. Vale. Sería isto que se leva ao río. Vale. O primeiro que hai que facer é ripalo para eliminar esa bagaña que tes ti na man, que como primeiro che quítase digo, ya, enterra semente e o resto é o que se ata en monllos e se leva ao río, mantense no río durante, bueno, no noso caso este ano foron 8 noites, 9 días. Queda ali metido no río, mergullado. Ali queda no río, queda con unhas pedras en riba. Intentamos manter a tradición no sentido de que sementámoslo en Castrolandín, levámoslo ao río da Patela, que está en Castrolandín, e a unha zona do río donde antiguamente se levaba o liño. Intentamos conservar tamén e manter e facer pervivir estos lugares que nos parecía importante. Ali está no río durante 8 noites, 9 días, para preparar o liño para despois clarear, estender o sol para que seque, para que finalice esa fermentación, para que claree, e xa, bueno, ahora témolo dormindo no río. Está esperando, nestes momentos, non? Sí, está esperando, viñámoslo falando de que probablemente a finais de agosto, primeiros de setembro, pois xa nos poñeremos co proceso da maza. Vale, a partir de aí como sería o proceso? Pois, Manuel, contate algo. Bueno, unha vez que sale do río e se seca, se pon no que conocía Belén, no tendal, se chama así, se denominaba o espazo, se utilizaba un prado, non, para estendelo e que secase despois dese tempo na auga. Unha vez seco, o que se facía era golpear con mazas de madeira sobre uns bancos que se coñecían como mazadoiros, que eran uns bancos de pedra que había en moitas casas, ou unha especie de mesas de pedra, e golpeábanse para conseguir separar a parte, esta planta, si rompemos, esta estaría sin cocer, pero vemos que esta planta ten un componente que é a parte interior é unha parte leñosa que non sirve para nada e a fibra é a que está adherida á parte exterior. De aí o do proceso do empozado, que con esa fermentación axuda a que se separe a parte fibrosa e a parte leñosa. Entón, coa maza o que se consigue é romper a... Sí, son capaz. Romper a parte leñosa esa separación, ¿no? E quedarnos co de dentro. E o que nos quedamos é con isto, que é realmente a parte exterior. A parte exterior, vale. A fibra textil é a que está adherida á parte leñosa interior. Entonces, ese sería un primeiro, a siguiente fase, que sería o mazado para romper a parte leñosa, e despois ven o delubado, que consiste realmente en fregar a fibra vegetal para que solte todo o proceso de aquí en diante. A finalidade que ten é conseguir que esta fibra perda todas as impurezas, que sea o máis fina posible e que perda todas as impurezas. Por un lado, empregase a maza, en algunhas partes de Galicia se utiliza despois a siguiente fase, que sería o tascón, ou en moitas, na maior parte de Galicia o que se utiliza é o espadeleiro, que é esa ferramenta que se coloca de pé, en ese caso destacan son as ferramentas do Valdebea na estrada, que destacan pola decoración. No resto de Galicia normalmente son lisas ou con unha pequena decoración. Comentábamos aí eses detalles, eses escudos que tiñan aí, non, todo iso, non? Pois esa ferramenta antes se utilizaba en paralelo con esta de aí, coa espadela, entón se coloca sobre o espadeleiro que se aguanta cos pés, colocas a fibra sobre eles e golpéase con esta peza, para que caia en un primeiro momento que son os tascos, que é a parte de peor calidade da fibra, que ten máis cantidad de impurezas, e
e depois irá separando pois, no que é a estopa e o liño fino. Pero ten como finalidade de aquí en adiante eso, que conseguir que desta madeira e desa materia prima máis bruta vayan caíndo todas as impurezas, toda a parte leñosa e conseguir que queden fibras totalmente depuradas. De todo ese proceso obteríamos o que temos aquí en riba, non? Efectivamente, aí, unha vez que os padelamos, despois pasamos á seguinte fase de depurado, que é cos sedeiros ou cos restrelos, depende, teñen distintos nomes, incluso na montaña de Lugo se chaman como carrias tamén, e que consiste en pasar as fibras para como ir peiteando, pode ser? Efectivamente, vamos aprendendo xa. Peiteando no restelo, entonces as fibras que quedan enganchadas no restelo e a estopa son as fibras máis curtiñas, con máis nudos, con máis impurezas, e o que nos queda na man sería o liño fino, o lenzo, que se coloca nesas especie de trenzas que temos aí colocadas, que eran unha das peculiaridades que ten o liño é, por un lado, o dilatado proceso de transformación, a cantidade de léxico que hai vinculada para cada fase de evolución ten nome, pois a bagaña, a liñaza, a aresta, que son os restos de madeira, todo ten unha denominación, igual que as ferramentas. E entra en xogo un montón de procesos distintos e un montón de ferramentas diferentes. E en este caso o restelo o sedeiro, o que pretende separar a estopa por un lado, do liño máis fino e do liño de mellor calidade polo outro. Xa preparado para fiar despois. Sobre vocabulario, os nomes das ferramentas xa preguntarmos, estou aquí super relaxado con isto, que para a clase de yoga que imos ter despois aquí no programa, nos ven genial esta acción de meter aquí a man, pero bueno, teña aquí unhas preguntas preparadas que ainda non fixen casi ninguna. Un poquinho ese proceso de recuperación, non, de, pois, por exemplo, os nomes, as ferramentas, bueno, non sei como se denominan estes mantóns, non sei que... Cobertores, efectivamente. Bueno, como é todo ese proceso? Ti creo que levas moito tempo xa metido, non, en todo este mundo, non? As primeiras entrevistas de campo que fixen, como dicía Belén, no caso de Manuel Otero, todos os componentes e eu empecé a facer os primeiros traballos de campo a mediados dos 90, finais dos 90, a primeira debe ser do 96, 97, por aí, non? Sobre todo porque en esa época era moi fácil entrevistar a persoas que ainda recordaban os procesos de transformación de primeira man. Claro. Pero era moi doado porque había moitísima xente que ainda recordaba. E de inicio, bueno, sobre todo que a maior parte da xente éramos moi nova e estábamos interesados en saber que ferramentas entraban en xogo, que hoxe é como relativamente fácil, non? Repetir o proceso, pero en aquel momento, bueno, pues... Sí, estaba todo sen facer, como estaba todo por facer, non? E o traballo de campo, moito del era recurrindo a persoas conocidas ou simplemente indo polas aldeas de Galicia parando a preguntar e preguntando sobre todo, desde cales eran os procesos, cales eran as ferramentas, como variaba a nivel léxico entre unha zona e outra, como variaban incluso a nivel formal as ferramentas en función de cada parte de Galicia. No caso que os decían dos espadaleros decorados no Val do Bea, en ese momento no que se detecta que esas pezas decoradas solo se dan no norte de Portugal e en esa parte de Galicia, ¿no? Concretamente en ese Val do Concello da Estrada e algunhas zonas da contorna, como hai elementos con unha carga estética e decorativa moi importante nesas ferramentas, pero tamén en pezas confeccionadas, como o caso dos cobertores, ¿no? Sí, se preguntar precisamente polos cobertores, bueno, creo que tes unha colección moi ampla, non, de cobertores, non sei cantos tes, e un pouquiño, canto podería levar facer unha xoia como esta, que vemos que teñen un gran traballo detrás, non? A ver, hai pezas que se demora en torno a un mes. Bueno, como decías, levo anos investigando. Despois desa fase de traballar sobre as ferramentas e os procesos de transformación, digamos que houve un punto no que din a volta á tortilla, digamos, e empecé a fixarme nas tecedeiras como persoas creadoras de elementos artísticos como este, non? E, bueno, un pouco sin querer foi xurdindo esa colección e ese proxecto divulgativo e expositivo que Tecedeiras Arte e Talento na Sombra. Pero son pezas, por exemplo, que están confeccionadas en varios panos, normalmente en 2 ou incluso en 3, e pezas en técnicas como esta poden demorar en torno a un mes. Depende un pouco do tempo, das horas que se adiquen, pero entrevistando algunhas tecedeiras que falan que, bueno, que facía falta na cabeza, non? Hortensia de Zobra, que entrevistei fai anos, que decía que precisaba un mes asistíndolle ben, non? Esa expresión de dedicándolle, botándolle horas, non era, bueno, traballo unhas ratiños, se podía tardar en torno a eso un mes, dependía un pouco da técnica e da complexidade da técnica,
en torno a un mes. Claro, chama a atención, por un lado, a cor, as tonalidades, non? A combinación tamén de tonalidades e tamén pois o detalle, non? Que non é, por exemplo, bueno, calquera delas, é dicir, a que temos ali no primeiro plano, a que tengo, bueno, pois eses cadradiños tan pequeniños, pois esa combinación, non? Esa estética, non? Que tamén hai detrás de todo isto. A ver, hai unha componente, bueno, son técnicas diferentes, a que vemos de cuadriños e estas son técnicas diferentes, son dúas das máis habituais. Neste caso, o que se conoce como grullo, levantado, felpado, que consiste en crear a decoración levantando bucles e creando a composición decorativa. A laranxa, digo. A laranxa ou esta de aí. Tamén, porque se fai, todos os motivos decorativos están feitos levantando bucles un a un. Pero algo que as caracteriza é, por un lado, a cor, o que ben decías, ¿no? Que chama moito a atención, tanto a cor e as composicións decorativas, nas que entran en xogo elementos vegetais, elementos antropomorfos, zoomorfos, xeométricos, pero unha das grandes características é a cor. A do textil galego é unha das súas grandes características. Bueno, se decía antes, non? Que está na historia de Galicia moi vinculada, non? A tradición do creo que no século de... A ver, estive que facer un pouco os deberes, creo que no século XVIII foi, digamos, un momento de maior esplendor, pero que xa dos tempos dos romanos, non? Pois xa hai antecedentes, non? De traballo co liño ata chegar aos nosos tempos, un poquinho tamén é o que pretendedes, non? Dende o colectivo, dende a comunidade textil do Umia, é, pois, traballar a prol desa recuperación e que a xente, aínda que non sexamos expertos na materia, pero que sí que coñezamos, pois, esa historia e esa tradición que había aquí en Galicia. Efectivamente, e ademais unha parte das máis bonitas do traballo que estamos a desenvolver alrededor do liño é esa, é como a xente se iba chegando a todos os procesos e como, sin ter coñecemento de ningún tipo, se iba integrando na equipa de traballo, na comunidade textil, non? Eu quero recordar, pois, por exemplo, fixonos moitísima ilusión a presencia de María, verdad? María de Gontade é unha señora que xa está polos 92, 93 anos e chegou ali coa súa cadeira de rodas e as súas fillas que a traían encantadas porque a señora quería ver, pois, que facíamos, non? Porque recordaba, pois, cando era pacativa todo ese proceso. Fíxate, por exemplo, que eu estaba pensando cando estábamos no río, Manuel, que foi unha parte do traballo moi bonita, o río sempre dá moito xogo e é unha parte moi agradecida porque precisamente hai moitos xogos no río, non? Pero estábamos ali 4 xeracións, estaban as bisnetas, estaban as netas, estaban as nais e estaban as aboas. E iso tamén é algo que nos enchía de orgullo, non? Poder ter esa capacidade de achegar a xente os procesos e darlle esa vida e ese pulo a todo o proceso. Queremos desenvolver, bueno, como ben sabes, todo o proceso que vai desde o momento en que a semente cae no chan hasta o momento no que, bueno, pois cae a chaqueta no corpo, cae a camisa no corpo. E, bueno, ahora mismo toca, como che decía antes, pois en unhas semanas empezar a amazar. Mira, antes dicías, e deixeno pasar de longo porque quería comentarlo agora con máis detalle, que cultivastes este ano por primeira vez, tedes unha terra, non? Bueno, fixetedes a vosa propia plantación, que digamos sería un paso máis tamén para conseguir facer, non? Todo o proceso, como ti ben dicías, dende o momento no que se bota a semente, non? Sí, comezamos en abril, non? Sí, en abril, como é o refrán este que di... Por San Marcos, o liño nin nado nin no saco. Eso, pois seguimos a sabedoría popular e antes do... O día anterior a San Marcos. Sí, o día, non recordaba exactamente, pero sabía que fora xusto antes de San Marcos porque falamos deste dito, non? E ali arrancamos, concretamente no eirado da miña nai, a miña nai é tamén da Quinta de María de Gontade, tamén anda polos 93, Esther, e pois tamén estaba con moita ilusión porque ela recorda o liño sementado na casa nos tempos da súa avoa, levar ese liño que tamén creo que era moi habitual que como non había tecedeira na casa, pero tiña outra bisaboa tecedeira, pois preparar todo o proceso desde a semente hasta os novelos e levarlos a outra bisaboa, a outra aldea do concello que si tiña tear. E ali sementamos quilo e medio de liño e, bueno, salvamos unha... Porque claro, o liño pasa como
pois como millo ou como trigo, depende de como veña o tempo. Este ano o millo ven mal, porque non hai auga. Tuvemos que regar varias veces, porque a mangueira é con moito cuidado para non tumbar o liño, e salvamos unha nortada importante que hubo 4 ou 5 días antes de que fóramos a rigalo, pero bueno, conseguimos semente importante. Foi ben, de momento, o que é a parte técnica vai vento en popa. Mire, con proxección de futuro, claro que aquí en Galicia temos un sector textil, bueno, pues potente, non? Temos moitas marcas, moitas firmas que están aquí asentadas en Galicia. Que potencial ten a día de hoxe? Claro, falamos de un material que históricamente, o que comentábamos, tiña moitísimo peso e tiña moitísima utilidade, pero a día de hoxe, 2026, que potencial podería ter o liño, visto xa dende un punto de vista, digamos, económico, como era antes, pero nos tempos de agora? A ver, como ti ben decías antes, as primeiras referencias que hai sobre a produción de liño en Galicia son de Plinio e Estrabón. E especialmente hai datos sobre a produción ou a sobreproducción que houve de liño en Galicia a mediados do século XVIII. Fálase en ese momento de máis de 10.000 personas tecendo e producindo liño, liño que materia prima que viña do Báltico, que aquí se transformou e que ademais continuou a ser moi presente hasta os anos 70 do século XX e que permanece moi vivo ademais na memoria e na tradición. E é unha fibra que además está moi ben adaptada á climatoloxía de Galicia, que é un cultivo que está plenamente adaptado e durante moito tempo nutreu a moitas economías domésticas. E esa tradición sigue moi viva e esa posibilidade de dar o paso, de feito, parte de que se manteña viva esa tradición, por un lado ven do feito de cultivarse hasta moi tarde, isto hasta inicios dos anos 70, pero tamén porque houve moitos colectivos e moitas persoas a nivel individual que mantivemos un pouco acesa esa chama, non? E que eso permitiría que a día de hoxe fose interesante a recuperación da produción de liño, sobre todo porque tería un valor engadido pola tradición histórica e patrimonial que ten detrás. Evidentemente, eso implicaría modificar os procesos de transformación. Evidentemente, é impensable plantexarnos os procesos de transformación tal e como estaban entendidos a nivel popular fai 80 anos, non? Evidentemente, eso sería inviable. Pero sí é certo que hai outros países que sí que deron xa ese salto á produción de materia prima e, de feito, España importa liño producido en Bélxica, producido en Francia, e aquí, bueno, pues é interesante dar ese salto. É certo que sí que hai iniciativas, non sei se a coñeces a iniciativa galega polo liño, promovida pola Fundación Adolfo Domínguez en convenio coa Xunta de Galicia, que promove precisamente eso, non? Conseguir aproveitar a gran tradición e a memoria que aínda sigue moi viva a nivel popular e a nivel social, non? E que moitos dos elementos que tiveron que ver todos os elementos que tiveron que ver coa produción textil en Galicia a nivel histórico forman parte do noso patrimonio cultural. Moitos deles deben estar declarados BIC e elementos patrimoniais. E iso sería perfecto para dar ese salto, non? Evidentemente habría que mecanizalo, buscar os procesos de mecanización que fixese ser rendible, pero digamos que hai un cultivo de base moi propicio por tradición e polo plus que ten a nivel social, non? Porque digamos séculos, Galicia leva cultivando liño séculos, o cual sería interesante. Nesa publicación que falaba que analiza o boom do liño en Galicia no século XVIII, é unha tese de Xoán Carmona, analiza precisamente esta publicación o atraso industrial en Galicia, o liño, auxe e declive, que se chama da produción de liño. Galicia non foi capaz de dar ese salto no século XVIII e XIX a industrialización. Pois igual é o momento, non? de que se consiga aproveitar o potencial que hai de base a nivel histórico e a nivel de coñecemento de unha planta ademais que está adaptada a un contexto xeográfico moi concreto e dar o paso, non? a ter un liño galego, unha produción de liño galego. De feito, a variedade que cultivamos este ano
era unha das autóctonas, unha variedade autóctona que se coñece como liño galego, que tamén se cultivaba en Asturias, se cultivaba en Portugal, e é coñecido como, eso, como o nome é liño galego. Liño galego. Había dúas variantes, unha de inverno, que era coñecido como liño mourisco, e o de primavera, que é o liño manso, o liño galego, que se cultiva en Portugal, Galicia e Asturias. Bueno, xa dicíamos antes, non, que importancia e que o estades conseguindo, non, precisamente coa comunidade textil do Umia, a implicación pois da veciñanza, que esa parte se está conseguindo, que o vosso obxectivo é precisamente seguir facendo actividades, seguir desenvolvendo todo o proceso cada vez máis fiel, supoño, a como era pois paso por paso todos estes puntos, non, do proceso, e seguir implicando, non, a esa veciñanza, incluso como decíades antes, pois que a xente pois que acuda a vos e que aporte información tamén, especialmente supoño que da contorna, pero supoño que todo tipo de información é sempre ben recibida, non? Sí, ten que ser así, porque ademais fíxate que todo o que ten que ver co traballo do liño é un traballo que se ten que facer en moitos casos en comunidade, salvo, a ver, corríxeme se me equivoco, Manuel, salvo que pasar a lanzadeira e tecer, o resto, desde espadelar, desde mazar, desde ir a rigar o liño, desde ir a cocer o río, desde, bueno, calquera destos procesos é un proceso que se ten que facer en comunidade, entonces, bueno, pues para nós é importante, e é importante eso outro que ti decías, no? É importante a transmisión, para nós é importante que do mesmo xeito que chegou a nós, pase de nós, isto que ten que ser como un río que frulla, no? E a información e o coñecemento ten que ser así. Bueno, pois esa parte social, esa vertente social, esa implicación da xente en todo tipo de proxectos, e eu, que queredes que vos diga, non dou puntadas en fío, resulta que outro día celebrouse o Día Mundial do Bordado e atopamos en Pontevedra unha iniciativa moi chula, precisamente na liña do que estamos comentando, que buscaba máis alá, aparte de facer bordado, de que cada persoa fixese o seu traballo, a súa labor co bordado, o que se buscaba era crear un punto de encontro alrededor desta arte, podemos decir que é unha auténtica arte o mundo do bordado, que se pretendía, polo tanto, era crear un punto de encontro, ademais ao aire libre, para poder todos e todas xuntas pois sacar adiante, non, eses traballos, poñendo pois os distintos puntos de vista en común e pois coñecerse, pasar un bo anaco e unha tarde divertida. Por ali estivemos, vémolo na seguinte reportaxe. Es el Día Internacional del Bordado y es la mejor excusa para celebrarlo todas en la calle, las personas que bordamos y nos encontramos en esta técnica, pues hacerlo en compañía, en el espacio público y visibilizarnos. Tengo un corazón bordado. Unha oportunidade para coñecer a xente nova que ademais comparte a mesma afección. Bueno, aire libre, en verán, pois mellor plan que este non hai. Un día pola tarde que nos saiu bastante bo, a verdade é que se estivéramos co calor destes días de atrás estaríamos abafadas. Dimos a pasar o rato, en vez de estar no sofá con series e xerebar, pois aquí estamos. É algo que esperemos que saia ben para que se poida repetir. Pois é unha maravilla, porque estamos aquí todas compartindo, tempo de bordado, falando un rato. Estamos debajo del magnorio de los jardines de la Diputación y es el lugar perfecto bajo el árbol. Yo pensaba en la sombra, aunque no hace tanto sol el día de hoy, para poner manta en el suelo y bordar en compañía. Entonces la idea es que cada quien trajera, además de su proyecto, pues algo para merendar y compartir con las demás. Siempre en mi pensamiento estás. Nada, eu estou bordando un gorriño para a praia. E nada, así, ahora mismo non ten moito xeito, pero estou facendo como unhas diapositivas de amencer, mediodía e atardecer aí con sol. A ver que tal me queda. Bueno, un personaxe de Ghibli, de estudio Ghibli que me gustan, para variar un pouco da temática da natureza, de flores. Ahora mismo estou bordando bolsiñas destas de, bueno, que entregan a veces nas tiendas para reciclalas e poder guardar moitas cousas en eles. Foi o debuxo que fixen agora á tarde, unha árbore que ten aquí como unha nube que vou facer de cores, e a árbore todo de máis realista, pero eso vou facer así un pouco de fantasía. Esto va a ser un almohadón para unha cama. Tengo un corazón bordado, floreando sobre mi pecho. Pouco a pouco, pois mellorando, e agora estou a ver se saca as clases de intermedio para apuntarme tamén e seguir mellorando as miñas puntadas. Pois eu xa fai uns anos que empecé a bordar, grazas a Maritza,
que me aprendeu. Y este año pues vi que había el curso y me animé y dije voy a retomarlo porque en realidad nunca había hecho ningún curso de bordado. Animeime a apuntarme, aínda que non coñecía a nadie no curso. Despois tive a sorte de coñecer un montón de xente. Empecé o ano pasado con Maritza, este é o segundo ano, o segundo curso. Pero faltan homes. Tiña que vir algún chico. ¿Verdad? Creo que al menos en los últimos años se ha reivindicado y ha pasado de dejar de pues una cosa que se le llamaba, ¿no?, de las labores o de las mujeres que hacen en casa, a verlo como una técnica artística más y sobre todo para hacerlo en comunidad. Es una técnica que sí que te obliga pues a sentarte, parar y respirar y mirar alrededor, y por lo mismo también te invita a hablar. Entonces estás escuchando a la compañera que tienes enfrente y también te estás contando cosas. Así que aunque no nos conozcamos de nada, pues tenemos temas en común. Siempre en mi pensamiento estás, si no puedo estar cerca de ti. A parte social, a parte de coñecer xente, de xente que ten os mesmos intereses que ti, non? E seguir aprendendo, a pesar de que parece que aprendes solo nunha etapa da túa vida, pois sigues aprendendo ao longo de todas. Pois me dixo Laura de puntadas así, puntadas apuntadas, ¿ves? Mira. Y es muy enriquecedor pues también ir viendo qué es lo que hace cada uno, porque pues te abres a nuevas ideas y celebrarlo de una forma diferente y fuera de 4 paredes, ¿no?, que es lo habitual. Bueno, pues aí estaban en Pontevedra celebrando ese día do bordado e efectivamente o que comentábamos, non? Esa parte social, ese punto de encontro, pois neste caso que estábamos vendo aí na reportaxe, o mesmo que estamos vendo aquí con estes cobertores, ese punto de encontro pois alrededor destes traballos, non? Non se pode entender, moitos dos traballos no agro galego, pero especialmente no caso da transformación do liño, non se poden entender sin o concepto de comunidade, sin o concepto de traballo de axuda mutua, no que era inasumible, salvo o tecido, que sí que era un traballo máis individual e máis solitario, da reflexión, de aí que en moitos casos se interpreten estes cobertores, non, como traballos de escritura, de meditación das propias tecedeiras. O resto dos procesos non se poden entender sen a comunidade. Son procesos tremendamente laboriosos que requieren de gran cantidade de traballo físico e se suple coa comunidade, porque toda a comunidade está na mesma situación, no mismo momento, o liño está maduro, porque isto foi sementado a vez, co cual toda a xente da aldea necesita da mesma axuda. E todos os traballos, a espadela, a maza, a riga, todos se facían en comunidade. E algo que sí que quería destacar, que non quería que se nos escapase sin falar, é que ese peso, no caso do tecido, estaba sustentado casi de forma exclusiva por mulleres. Os homes entraban en xogo en algunha... Hoxe somos moitos os homes, os homes que tecemos, que traballamos nos procesos, pero en orixe, salvo cousas moi puntuais e participacións moi puntuais, o proceso de transformación desde que se sementaba hasta que se tecía estaba feito por mulleres, exclusivamente. Elas eran as encargadas de transformar todo o proceso que hai. Non se pode entender sin o sentido da comunidade e sin elas, que eran as que soportaron todo o peso. Pois con iso nos quedamos con esta última reflexión. Foi un placer tervos aquí no Verán e coñecer pois todo o traballo que estás a facer, neste caso dende a comunidade textil do Umia, e ademais pois con todas estas maravillas que nos trouxestedes ata aquí, estes cobertores que xa aprendín ben, e todas estas ferramentas, estas pezas maravillosas pois de todo este traballo alrededor do liño. Así que moitos parabéns polo voso traballo, moitísimas grazas pola vosa visita, e se vos parece pois rematamos brindando pois polo proxecto da comunidade textil do Umia. Veña. Aí está. Moitísimas grazas. Grazas a vos. Grazas a vos. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.
Aquí seguimos no Verán, quedamos agora no Concello de Sanxenxo, na Feira de Produtos Galegos. A parroquia de Arra converteuse un ano máis en punto de encontro pros amantes do bo comer na 25ª edición da Feira Gastronómica de Produtos Galegos. A cita, que tivo lugar na contorna de Montalvo, reuniu numerosos comensais atraídos pola ampla oferta do menú deste evento. Na proposta, churrasco, polvo, todo tipo de mariscos e ademais queimada de balde cada noite. Na feira, ademais da parte gastronómica, houbo espazo tamén para a exposición e venda de produtos galegos de artesanía. Tamén distintas actuacións musicais ao longo das 3 xornadas con rock and roll ou o grupo de pandereteiras Os Gatiños de Portonovo. No marco desta programación tamén se celebrou a 11ª edición do certame de pintura rápida que este ano incrementou os seus premios pros participantes. En total, repartíronse case 5.000 euros en premios. Romaría vikinga en Catoira, coa rapazada tamén protagonista. Logo do día grande do desembarco, o municipio despediu a programación da Vikinga con actividades pensadas para a rapazada. O desembarco vikinguiño, do que están a ver imaxes, puxo o punto final ás actividades, unha proposta pensada para que os nenos e nenas gocen e vayan tamén entrando en contacto coa festa máis enlleira do municipio. Esta versión infantil do desembarco encheu o recinto das Torres de Oeste de xogos, obradoiros de maquillaxe e barcos a escala, unha forma divertida de garantir o relevo xeracional desta festa. En canto ao día grande, pois como a todos os anos, a adrenalina desatouse co espectacular desembarco de adultos nas Torres de Oeste. A bordo das embarcacións, centos de veciños e visitantes recrearon o asalto como manda a tradición o berro de Úrsula. Pois nada, aquí continuamos no Verán e recibimos agora aquí no noso set no Concello de Sanxenxo o actor cambadés Flaco Estévez. Que tal, moi boas? Moi boas, moitas grazas. Benvido ao Verán, un verán ademais pois cargado de emocións, cargado tamén de moito sentimento porque acabas de dalo pregón na túa terra, no Concello de Cambados, na Festa do Albariño. Diso falaremos dentro duns minutos porque antes temos que falar de outras cousas, comezando pois por esa película, por ese filme, esa longa metraxe San Simón, dirixida por Miguel Ángel Delgado. Ti no papel de Lamas, o papel protagonista. Contanos un pouquiño, pois, como foi esa experiencia para ti, como foi participar, ademais como actor protagonista nesta película, San Simón? Pois é unha experiencia enriquecedora, porque aparte de ser o teu primer papel protagonista, pois contar esta historia que era tan necesaria, aparte descubres a historia familiar, que eu descubrín gracias á película San Simón, pois de que eu había tido un tío avó na illa, non? Entonces, moi enriquecedora, moi necesaria, como ben dixen antes, unha película que era necesaria de contar, moi pouca xente coñece a historia de San Simón, moi pouca xente entende o que ocorreu en San Simón. Claro, pois estamos a falar, para poñer un pouco tamén en contexto para os espectadores, a illa de San Simón, aí na ría de Vigo, que foi campo de concentración do franquismo, e un pouquiño iso, non? O que se conta nesta película, o que se revive nesa película, non? Sí, nesta película o que se conta son esos anos durante a Guerra Civil e a dictadura despois, pois a vida de San Simón como campo de concentración, non? A vida destes presos aí dentro, todo o que viven, todo o que sinten, todo o que reflicten, non? Da historia nacional que incluso se ve aí, non? E como se prepara un papel tan duro para un actor cunha historia ademais que nos toca ben de preto aquí ao ladiño da túa terra, de Cambados? Como se prepara un actor para este traballo? Bueno, o primeiro que eu fixen polo menos foi documentación, o sea, moito libro sobre a Guerra Civil, sobre a represión en Galicia, sobre a represión en Pontevedra, falar moito co director, porque o director ten un estudio sobre San Simón, sobre a Guerra Civil, sobre todo, os campos de concentración, todo o que reflicta a Guerra Civil aquí en Galicia, que nos axudou moitísimo, o sea, era moi claro o que el quería contar, era moi claro o que queríamos narrar, e traballar con ele era moi fácil.
Ademais, como nos contabas, unha historia que descubriches unha historia persoal, non? Un antepasado teu que tamén estivo ali na illa de San Simón, e claro, historias tan terribles, non? E vivencias persoais tan duras que aconteceron ali en San Simón. Claro, como se xestiona todo isto? Porque claro, aí xa entra tamén incluso a vertente persoal, o sentimento propio, non? O descubrir, por exemplo, a historia do teu familiar, non? Sí, unha das cousas que eu tiña ben claro era que eu non podía contar o que Lamas había sentido estar aí dentro, pero unha vez descoberto que eu había tido un familiar, pois trasladei un pouquiño a como me sentiría eu se eu hubiese estado aí dentro na pel do meu familiar. Entonces, unha das cousas que tiñamos ben claro era eso, unha, non facer chantaxe emocional, senón porque era unha película que tiñas que trazar unha línea e non pasarte dela, porque se te pasabas dela contabas algo que non era e se te quedabas corto igual, e creo que aí sí que anduvemos finos. E como foi a rodaxe? Porque claro, estamos nun sitio que ademais é precioso, non? A illa de San Simón é un lugar super agradable, que presta moitísimo estar ali, pero claro, contando estas historias, como foi ese proceso de rodaxe ali? San Simón ten unha mezcla de que ten esa belleza e esa crueldade, non? No medio, que a fai ainda máis bella, porque estar ali, é verdad que foi intenso, porque tiñamos moi pouco tempo de rodaxe, ali só se filmaron os exteriores, había moi pouco tempo de rodaxe, o sea que o estrés da rodaxe era bastante alto, pero eu, por exemplo, unha das cousas que máis facía para intentar meterme ben no personaxe era pasear de noite, con todo apagado, intentar sentir esa opresión que se pode sentir de noite a oscuras nun lugar, pois sentir estar a oscuras, pois, por exemplo, nun campo de concentración ou sentir esa opresión, non? De non ter a donde ir. Bueno, foi unha película moi aplaudida en festivales, por exemplo, no Festival de San Sebastián, tamén moi aplaudida polo público, pudémola ver na gran pantalla tamén, pero dende o punto de vista da memoria, crees que con esta película tamén se honra un pouquiño a memoria das vítimas, non, dali de San Simón, que se fai un pouco de xustiza tamén dentro da recuperación desas historias que hai, non, en cada recuncho do país arredor do que pasou, non, na guerra, na ditadura? Sí, eu creo que se fai un chisquiño de memoria, ainda queda moito por facer, porque parece que non queremos mirar hacia atrás e ver o que pasou, que parece que hai moita xente que quere olvidar. Eu creo que mostrar é o que nos pode facer, ou mostrar o que pasou no pasado, o que nos pode facer camiñar hacia un futuro máis seguro. Bueno, ademais, San Simón xa nos poñemos un poquinho menos intensos. San Simón trouxo tamén cousas moi boas para ti. Primeiro, esa nominación como mellor actor protagonista nos premios Mestre Mateo, ademais competindo nesa categoría, competindo con Luis Tosar, con Xoán Fornias. Bueno, primeiro, como viviches ese momento no que te chaman e te din que estás nominado a un Mestre Mateo, ni máis ni menos? Pois, a verdade, eu vivino dunha maneira un poquinho máis rara, non? Eu estaba lembrome que estaba no hospital dos Salnés con miña nai, que había sufrido, bueno, unha caída. Sí. Bueno, vino por redes sociais, daí, bueno, empezou a chamar, vin o teléfono paraba de sonar, ao principio sí que o levas con, sabes, poste moi nervioso, non sabes que decir, pero logo xa deixei pasar, e dixei, xa chegará o día, xa vivirei a experiencia, nada máis, aparte chegoume nun momento moi fermoso, porque eu estaba traballando nese momento con Tosar, xusto nos nominaron aos dous, e foi todo como moi gracioso, non? Chegar ao rodaxe e deixar de paso aos dous nominados. Claro, pero claro, é que no caso do noso convidado, claro, unha carreira tan, digamos, meteórica, non? Porque despois xa contaremos a que te dedicabas ata non hai tanto tempo, fora completamente apartado deste sector audiovisual, que en cuestión de 4 ou 5 anos esteas nominado, pois competindo con Luis Tosar, con Xoán Fornias, xa me dirás, non? Xa, sí, dimo moitos, non? Conta con que o mellor outros actores tardaron claro, moitísimo. Claro, que levan aí... Creo que se deron dous a oportunidade de que se contou ben San Simón, e xa, bueno, pues estar entre os candidatos, xa para mí xa é unha honra e un orgullo, e estar nominado con Tosar tamén, pero, bueno, vamos a dicir que igual o traballo estamos facendo ben,
vamos a seguir por esa línea e a meternos un poquinho máis de presión. Bueno, tamén neste 2026 recibiches outro premio, neste caso na casa, o premio Son dos Nosos do IES Francisco Asori de Cambados. Ali, bueno, fixeron tamén unha presentación, unha proxección da película, e tamén, claro, ese recoñecemento con ese premio, como digo, Son dos Nosos, como actor, como veciño e tamén como exalumno neste caso deste centro. Pois contanos un poquinho pois como recibiches este recoñecemento. Bueno, pois a verdade, xa levaban anos nomándome para entre os candidatos a levar ese premio, sí, pues que me ha hecho unha ledicia enorme, non? Porque no instituto onde estudiaches, que conste que non fui moi bo estudiante, pero tampouco fun dos malos. Bueno. Tampouco fun dos malos, pero claro, que lle dean a alguén que estudiou medicina ou que biología ou que sea, me dean a min, pois claro, estar ao lado desa vitrina, pois che xera unha satisfacción de que, bueno, pois polo menos recoñecen a miña labor. Bueno, xa decía agora, non, que arrancaches, digamos, a túa trayectoria neste mundo da interpretación, neste sector non hai tanto tempo, en concreto no ano 2018, non sei se foi un pouquiño froito da casualidade, unha vocación tardía, un pouquiño de ambas as dúas cousas. Pois vouche contar, proxectabas unha película dun gran amigo meu, que é Ademar Silvoso, que era para de novembro, na Coruña, fun a ver, e foi esa película, e ver a Ademar actuando, pois foi o que me fixo cambiar, non sei, dicir o chip. Eu estaba no paro daquel entonces, sin saber que facer ca miña vida, por onde tirar, por onde ir, e foi cando decidí probar aí. Ademar foi un dos que me apoyou, que me dixo que tirase pa diante. Claro, moitas veces pensamos, non, que para este sector, para o sector da interpretación, vémolo moitísimas veces, non, porque hai que ser super pequeno, empezar cando eres mozo, porque hai unha formación constante dende que tes, non sei, 10 anos, por exemplo. Claro, ti empezaches con 34 por aí, creo, non? Claro, nese caso, podemos darlle, digamos, a volta a tortilla. Temos xa, no teu caso, ese grado de madurez que se cadra aqueles que empezan sendo cativiños, pois que non tiña. Quizáis ese xo punto a favor neste caso, non sei. Sí, supoño que igual era pues ese punto a favor, outros din que, bueno, que si o perfil, que si... Bueno, digamos que eu sempre fun destes de pequeno que xogaba a todo, os enfermeros, sempre montaba películas, entonces a mellor eso axudaba un pouco. Pero sí que empezar dende neno é un peldaño moi grande que tes aí, que che fai, bueno, pues eso, a experiencia que eu non tiña, non? Pero bueno, digamos que me acostumbrei bastante ao que era o tema do traballo profesional, de como circulaba este sector. Fume acostumbrando, fume integrando e pouco a pouco fume facendo web. Claro, será esa cuestión que decíamos agora, non? Esa cuestión da madurez, precisamente ese punto de saber onde estou, o que quero facer e cales son os obxectivos que, pois, a perspectiva dunha persoa xa adulta, non, de máis de 30 anos, pois nos permite poñer aí o foco. Xa decía eu antes que ti viñas dun sector completamente distinto, porque o teu era, ata non hai nada, o tema do fútbol, por exemplo, non? A ver, contanos aí. O tema eu sigo sendo entrenador de fútbol. Continúas aí, nunha cousa non quita outra. Non, unha cousa non quita outra. É algo que o ano pasado tiven que deixar por motivos laborais. Este ano volvo, é algo que non quero quitar da miña vida, non? De entrenar rapaces. Non entreno seniors, non que entreno solo fútbol base. E aparte eu veño traballei nun almacén siderúrxico, traballei de chofer, traballei de conserxe, traballei na vendimia, traballei de operario de bodega, o sea que... Onde había traballo. Onde había traballo, por aí andaba eu. Mira, continúas no teu equipo, no equipo da casa. Non estou no equipo, estive no equipo da casa, estou nun equipo veciño, que estou no UMIA. Bueno, ali ao ladiño tamén. Pertiño da casa. E moi contento, verdade. Mire, e xa que estás adestrando a rapaces, bueno, un poquinho eles como vin todo o tema, o fenómeno, digamos, audiovisual, de que sexa o adestrador, que sexa tamén actor, e que saia, pois eso, no cine, que saia, pois, a publicidade sobre a película en todos os medios de comunicación, que tal levan eso, eles, todo isto? Bueno, eu creo que eles levan ben, porque agora realmente a xuventude non ten moita cultura de cine. Entonces, de momento levan ben, non? Sí que fan algunha bromiña en algún entreno,
ou che piden, oye, ponme cara de pistolero, ponme cara de mafioso, ou chora, que é algo típico que lle din aos actores, o de... moi habitual, sí. Pois eso é o típico que me fan nos adestramentos, ou mentre estamos no vestiario, non? Pero, bueno, lévano bastante ben, porque, bueno, intento marcar un poquinho a diferencia de que son flaco, fora do entrenamiento, e que son o adestrador. Claro. Bueno, e con ese objetivo, non? Como nos decías, de continuar facendo as dúas cousas, cando hai moito traballo, pois hai que deixar algunhas cousas paradas un pouquiño, pero sempre co objetivo e co compromiso de continuar aí co mundo do fútbol, non? Sí, este ano, pois, te digo, volvo a Umia, volvo con outra categoría, pero eso, tendo aí como... Se me falta o fútbol, faltame algo. Bueno, decía eu ao comezo, un ano importante non só dende o punto de vista laboral e unha cita importantísima que tivemos hai uns días no Concello de Cambados. Fuches o pregoeiro, ni máis de menos, da 74ª edición da Festa do Albariño de Cambados, a festa das festas deste municipio e de parte de Galicia. Contanos un boquiño, pois a primeira impresión, primeiro cando cho propoñen. Bueno, pois cando me propoñen, para min é unha ledicia, non? Porque eu son, bueno, decir, sempre son cambadés de nacimento e son albariñense, como digo tamén, de nacimento. O sea, eu creo que xa nacín e xa estaba esperando cando iba a ser a festa do Albariño. E ser unha das festas que máis levo no corazón, aparte da Balvanera, como ben dixo no pregón, ser unha das festas que máis levo no corazón, que me chamen para dar o pregón, para min foi unha ilusión e unha honra enormes. Como foi ese pregón? Moito humor e moita retranca, é o que estiven vendo aínda na grabación que fixemos de Canal Rías Baixas, estiven vendo outro día, moito humor e moita retranca, non? Sí, quixen pasar un pouquiño do que é, vamos a chamarlle protocolario, non? Do que é un pouco máis serio, e quixen facer un pregón pois, que a xente se sentise identificada comigo, non? Que compartir vivencias que eu tiña de pequeno pois no Albariño, non? E sobre todo facer unha homenaxe a meu pai, que faleceu hai 7 anos por mor dun cancro, e facerlle unha pequena homenaxe, non? Bueno, creo que acertei, para algúns, ou mellor para outros non, pero eu divertirme facendo, consideraba que se eu non era o primeiro en divertirme, non estaba dando un pregón para mí. Pero claro, cando te sentas, non, para preparalo, decir, custa moito arrancar, porque claro, se me chaman a hora de... Eu tirei moito ao protocolario, empecé o guión, sí, non? E cando xa levaba máis ou menos unha páxina, xa foi cando dixen, estou no lendo e estou me aburrindo eu. Entón dixen, no, vamos a tirar por como son eu. Eu son así, son de falar, por exemplo, pois con intensidade, contar esas vivencias, creo que me levou a que o pregón fose un poquinho máis dinámico, un poquinho máis divertido, un poquinho de que a xente se conectase rápido co que quería expresar eu e co que é a festa, non, do Albariño, para min. Sí, e cando se abriron aí as portas do balcón, saíches aí ao balcón, a praza do Concello, a praza chea de xente, que sinte un cambadés ver esa escena e saber que és ti, non, o protagonista dese momento que é, como ti decías, un dos momentos máis agardados do ano? Pois é a verdade que hasta ese momento non estaba nada nervioso. Cando subimos e vimos, bueno, vin tal como estaba a praza, fixemos ese brindis cara a prensa, cando iba a sair, o primeiro que dixen foi disfruta e cómetelos. Disfruta e cómetelos. Sí, despois encantado, da maravilla, despois dun paseo coas autoridades, conselleira e demais familia, de maravilla, non? Sí, despois, bueno, pois eso, fomos a inaugurar a festa, a tomar os viños, despois a quedei ca familia, cos amigos, a disfrutar o que foi toda a semana, os 5 días de festexos de Albariño. Claro, e a che preguntar que tal foi máis alá da parte do pregón, que tal foi a festa, porque moita intensidade e un cambadés non perde oportunidade, non? Non perde un día, intento non perder un día do Albariño, intento leválo da mellor maneira posible, con sentidiño, sobre todo, e disfrutar eso, de experiencias, de vivencias, de toparte con xente que levas casi todo ano sin ver, ou incluso máis anos sin ver, eso, compartir momentos, non? Bueno, pois nos tampouco nos perdemos nunca, ademais aquí en Canal Rías Baixas a festa do Albariño, cara a la que marchamos, estivemos polas casetas do Paseo da Calzade, por suposto, xa dicía agora, estivemos moi pendentes tamén da inauguración da festa, con ese pregón do noso convidado de Flaco dende o balcón da Casa Consistorial. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Hola, moi boas tardes, estamos aquí no Albariño 2026.
aquí solo hai festa, invítamos a todos a vir, esta é unha maravilla e callaos la boca, fantasmas, si non vides o Alvariño! Hola perdida, soy yo, el ex amor de tu vida, volví. Nos vimos de Guitirí, de Lugo, xa vimos outros anos aquí a festa que nos encantanos o viño, o ambiente. Juntarse aquí con todos los amigos, que a lo mejor no nos vemos en todo el año, comer y disfrutar del vino. Y de la fiesta, claro, toda la semana. A mellor festa do mundo, vinde todos ao Alvariño. Salimos a mediodía, tomamos un vinito, traemos la comida para aquí, comemos y luego por la tarde pues salimos de fiesta. Con Cambades o mellor son os 2 primeiros días cando está todo Cambados aquí, coñecidos e tal, e se disfruta moito máis. Disfrutar dos viños nosos da terra e a compañía dos amigos, ese é o mellor. Brutal, muy bien, espectacular, el vino está buenísimo y la gente, viene mucha gente, muy bien. Que alguien saque a bailar a la morocha que se muere de ganas. A disfrutar, que temos un día bo, non fai calor, bo ano pasado. Excelente, no había visto algo así, está muy agradable. Hemos probado ya varios vinos y estamos muy a gusto. Venimos de Andalucía, ya te digo, a la fiesta del Alvariño, nos enteramos, cogimos un par de coches y ala. Somos de Vigo y somos unos compañeros que venimos a disfrutar con otro compañero el día aquí a Cambados. Esperamos que todo vaya de maravilla, que se beba moito viño, porque están as bodegas cheas, hai que gastalo. Me tomo un par de vasos y saco un salto a bailar a la morocha que se muere. ¡Viva Cambados e viva a festa do Alvariño, hostia! Cambados é un lugar único, joder, os cambadeses estamos feitos dunha pasta especial. Somos xente acolledora, traballadora, cunha retranca que ven de serie no ADN, cun orgullo de vila que non nos cabe no peito. O verdadeiramente importante é que un ano máis estamos aquí, todos xuntos, celebrando a nosa gran festa e demostrando por que Cambados é a auténtica capital do Alvariño. Vamos paso a paso, me tomo un par de vasos y saco un salto a bailar. Evidentemente vender moito viño de Martín Codas e nada, que a xente se pase moi ben. Pois temos Martín Codas, Marieta, Lías e Organistum. Poñemos de pincho un arroz de pulpo e de langostinos que facemos aquí á vista da xente e agora para acompañar o viñiño, porque o viño quere comida. Unha festa con moita xente, con moita afluencia de público, bo tempo e bo Alvariño. Con moita ilusión, como cada ano, non? É unha semana especial para nós, 74 edición, camiño dos 100 anos, o sea que con moitísimas ganas. Bo tempo, non se pode pedir máis. O que queira que veña a Cambados, é unha maravilla. Bueno, pois isto é o que deu de si esta festa do Alvariño. Aí te víamos, Flaco, dende o balcón do Concello de Cambados, que claro, ser pregoeiro ademais ten ademais un recoñecemento engadido porque no derradeiro día da festa recibiches de mans do concelleiro de festas e do alcalde de Cambados a folla de ouro do Concello, que te converte xa, digamos, en embaixador, máximo representante case do municipio, non? Sí, foi tamén unha honra, non? Recibir eso. Pensei que ser pregoeiro solo levaba subirte aí, que xa é un premio enorme, subirte aí ao balcón e conectar coa xente de Cambados, dos alrededores e de fora. Non, pois había unha folla de ouro que te convertes en embaixador da festa do Alvariño. Que non é cousa menor, tendo en conta ademais que xa o dicías ti no teu discurso, na tua intervención no pregón, que és amante do viño. Aparte dixeches unha frase que está moi chula: se no paraíso non hai Alvariño, pedimos o traslado, non? Así que iso demostra que és tamén un bo amante do viño, polo tanto un bo embaixador do noso Alvariño, non? Pois sí, creo que reflicte todo o que é
pois a pasión non polo viño albariño, o sea, que se non para iso non hai viño albariño, eu creo que nos poderíamos o traslado. Bueno, pois se no para iso non hai viño albariño, témolo nos aquí tamén no Verán, temos aquí as copas xa de Martín Kodax preparadas para brindar. Foi un placer, Flaco, recibirte aquí no programa. Parabéns por todo isto que estás logrando, non? Dende San Simón ata outro día ese maravilloso pregón da festa do albariño. Moitísimas grazas pola túa visita. Moitas gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois continuamos no Verán, tempo agora para a nosa axenda, para que vostedes poidan tomar boa nota de algúns dos eventos destacados da nosa contorna. Comezamos na Festa Gastronómica do Mar na Illa de Arousa. Unha festa que arranca esta fin de semana e que vai continuar nas dúas vindeiras fins de semana. No Paseo do Xufre xa están instalados os distintos postos cos mellores produtos do noso mar. Atendan polvo, navallas, mexillóns, nécoras, berberechos, ameixas ou sardiñas. Todo a prezos populares, como sempre, organizado polo Céltiga Fútbol Club. Romaría de Neixón en Boiro. Evento campestre que se celebra esta fin de semana na parroquia de Cespón con actos relixiosos na honra da Virxe do Carme e San Xosé. Na parte festeira este sábado temos verbena con rumbo norte e Mar da Vila e logo sesión de DJs. Ademais, haberá mexillonada durante toda a noite. E o domingo, distintas propostas musicais, actividades infantís e gran sardiñada e logo tamén, por suposto, comida campestre con polveiros. E conta atrás para a Feira do Cabalo en Meis. Terá lugar o 15 de agosto no recinto Feiral do Mosteiro. No programa, o cuarto paseo cabalar Santicuco, concursos morfolóxicos e probas de andadura federadas. Tamén unha proba de trote e unha carreira de ponis. Todo nun ambiente festivo, con descanso ao mediodía para o xantar popular, no que non ha a faltar nin o polvo nin o churrasco. Bueno, e o programa desta semana ímolo rematar facendo exercicios e vostedes pensan que o yoga é pois para persoas que están moi en forma, para persoas flexibles, pois non, están moi equivocados e para iso xa aquí no Verán imos desmontar mitos alrededor do yoga, que é unha práctica moi saudable, moi beneficiosa para o corpo e para a mente. Para iso temos aquí connosco a Miriam Vieitez, que é instructora de yoga. Miriam, que tal? Moi boas. Encantada. Pois benvida ao Verán. Xo dicía agora que hai moitos mitos, non, alrededor do yoga. E a primeira pregunta, Clara, que nos pode aportar o yoga? O yoga, sobre todo, que nos aporta é baixar o ritmo do noso sistema nervioso, porque en xeral vivimos a un ritmo demasiado acelerado e non estamos no presente, e o yoga apórtanos como esa presencia, non? De parar, respirar, disfrutar dos pequenos detalles da vida. Oye, ves moi ben acompañada con tres das túas alumnas que xa estemos aquí facendo un quentamento inicial, non? De cara aos exercicios que vamos facer dentro uns minutos, non? Están preparándose. Vale, mira, o perfil do yoga, non? Dicía eu agora, para persoas que sexan moi flexibles, persoas que buscan facer como posturas imposibles. Non, iso é un dos mitos, non? Un dos grandes mitos que ten o yoga, e realmente é unha disciplina que vale para todos os públicos, vale para todos os corpos e vale para todas as idades, non? Claro, é que eso é un pouco o yoga que temos agora de Instagram, non? De facer a postura bonita, coa roupa bonita, pero en realidade o yoga é unha práctica milenaria, unha filosofía moi antigua, unha filosofía de vida, que en realidade sirve para todo o mundo. Dice que se podes respirar, podes facer yoga. Así que non tes que ser flexible, non tes que ser xove, non tes que ser muller, que ás veces é como que só é para mulleres, e non para nada, pois eu teño poucos, pero teño alumnos,
pode ser para persoas que teñan algún tipo de lesión ou algunha enfermidade máis crónica, todo se pode adaptar, todas as posturas se poden adaptar, e sobre todo creo que é importante destacar que o yoga non só é facer as posturas físicas, no? Que sería como un exercicio, senón que en realidade engloba moitísimo máis, engloba a dieta, os pensamentos que ti tes, como empleas o teu tempo libre, moitas máis cousas que soamente as posturas, que van máis non? ao lado físico, non? Mira, e, por exemplo, unha persoa que che di, pois a mí sí que me gustaría facer yoga, pero non dou coa flexibilidade, dúas, unha cuestión moi importante que decías agora, é que teño esta enfermidade que eu creo que igual resultame contraproducente facer este tipo de exercicios. Que lles podemos dicir a este tipo de casos? Nos imos sempre, a base do yoga é a consciencia, no? A levar a atención ao corpo, e se ti estás presente no teu corpo, vas a saber cal é o teu límite. Entón a idea é que todo o mundo pode facer as posturas, que pasa que o mellor unha persoa rota moitísimo máis a columna, e unha persoa que teña unha hernia, por exemplo, pois só vai xirar isto. E non pasa nada, está ben, porque cada un vai sentir aí o traballo que ten que sentir, non temos que forzar, non? De feito, esa é a idea da práctica. Me comentabas outro día, cando preparábamos a sección, que tamén hai un mito alrededor da espiritualidade do yoga. A ver, contame. É como que se pensa tamén que, non sei, que tes que ser unha persoa moi espiritual, para nada. Mira, na miña formación de yoga, que a fixen en India, en Bombay, un dos maestros dicía, cada persoa vai chegar polo que queira chegar. A idea é que despois coñezan a práctica e se queden, no? Queden a practicar. Que ao mellor ven unha muller que quere adelgazar. Eu sei que co yoga non vai adelgazar, non é o obxectivo, pero se esa persoa quere probar para adelgazar, que probe e despois vaise quedar porque vai notar os beneficios. Bueno, pois deixamos os mitos e falamos, polo tanto, deses beneficios que imos separar, Miriam, se te parece, mentre temos aquí as alumnas que xa están aí bastante preparadas xa, pois eses beneficios, primeiro por unha banda para o corpo e logo para a mente, non? Creo que estaría ben separalos en estas dúas versións, non? Sí, e incluso para unha parte un pouco máis emocional, non? Que ás veces olvidámonos e como todo corpo ou mente, e tamén está esa parte emocional, non? E entón, para esa parte emocional, como se pode traballar, non? Co yoga? Bueno, sobre todo, como dicía, con presencia, pois as emocións van a aparecer. Todos estamos enfadados, porque se xamos profes de yoga ou practicantes de yoga, non quere dicir que non nos enfademos, que non nos frustremos, que non esteamos tristes, esas emocións van a aparecer. A cousa é como ti as transitas, no? Que non te quedes aí enganchado a unha emoción, nin tampouco nos imos quedar na felicidade máxima, pura, porque iso non é real, ao final. Entón, pois, como vas transitando as diferentes emocións? Bueno, pois creo que temos xa as alumnas preparadas para as primeiras posturas, que imos comezar, Miriam, facendo algún exercicio de respiración, porque tamén é importante, non, a cuestión da respiración no mundo do yoga, non? Importantísima a respiración. Sí, imos a empezar practicando a respiración Rishak, que é unha respiración que a min, a verdade, que me gusta moito. Entón, para respirar, é importante que teñamos a columna erguida, o peito aberto, para que podamos respirar cómodamente. Moi aplicadas as túas alumnas, xa as vemos aquí. Aquí é verdade que elas teñen bastante flexibilidade en xeral, entón están cómodas nesta postura sentada, pero non todo o mundo está cómodo sentado no chan, non? Coas pernas cruzadas. E podemos utilizar un coxín. Ou incluso, se alguén necesita practicar respiración sentado nunha cadeira, non hai problema, todo se pode adaptar. Entón, o que imos a facer, primeiro imos empezar respirando, inhalando e exhalando a través do nariz, iso sí. Bueno, facer tamén, da que non este no chan, ou tamén a ver se me relaxe un pouco. Claro. Entón, imos a levar a atención a como entra o aire o través do nariz e como sae o través do nariz. E a respiración vai ser inhalar en 2 conteos,
Vamos a reter a respiración en 4 conteos e imos a exhalar en 8 conteos. Entre unha ronda e outra ronda podemos facer 3 respiraciones naturais. E podemos facer pois en torno a 4 ou 5 rondas. Esta respiración o que nos axuda é a baixar o ritmo, sobre todo. Claro. No momento no que estás levando atención aos conteos, estás pendiente de Estás pensando niso e te estás olvidando do resto, non? Olvidaste da compra, olvidaste do que te pasou pola mañán, vas a estar aí presente. Entón isto axúdanos a baixar un pouco o ritmo da nosa mente que normalmente está a tope. É dicir, que unha vez que facemos o quencemento, a primeira parte a facer sería a cuestión da respiración, e logo xa podemos comezar coas distintas posturas que nos traes hoxe para unha pequena demostración do que se pode facer nunha clase de yoga para todos os públicos, para todos os perfis e para todas as idades, non? Sí. Pois veña, comezamos coa primeira entón. Vale, pois imos empezar entón coa primeira postura, vai ser o can boca abaixo, que en sánscrito chamaríase Adho Mukha Svanasana. Entón, imos a pasar desta postura para ver como entramos ben, imos a pasar pola postura da plancha. Temos os ombros enriba das bonecas, e agora, dende esta postura, pasamos ao can boca abaixo. Así sabemos cal é a distancia entre os nosos pés e as nosas mans. E agora, non bloqueamos os xeonllos e imos a sentir como os nosos talones pesan. Vale, estamos mirando o noso embigo, os dedos das mans están ben separados e como se quixésemos agarrar un pouco a esteira. Vamos a activar aí os antebrazos. Oye, onde deberían estar notando agora? Porque, a fin de contas, son tamén como exercicios de estiramento muscular, non? Sí, isto sobre todo é unha postura na que estamos estirando toda a cadena posterior, están estirando desde plantas dos pés, xemelos sóleo, isquiotibiais, parte baixa da espalda, incluso cervicais. Estamos traballando a forza, porque están apoiados sobre eses 4 puntos de apoio. É unha postura invertida tamén, a cabeza está por debaixo do corazón, entón é unha postura moi beneficiosa o can boca abaixo. Mira, e este tipo de posturas, por exemplo, pode facer que nos doia, non sei, os talóns, os xeonllos, as bonecas e incluso a... Sobre todo, esta postura ás bonecas é o que máis soe molestar, que por experiencia propia de como maestra, canto máis fortalece a xente as bonecas, menos problemas teñen despois, non? Como menos dor teñen. Claro, vale. Pero sí que se pode adaptar, por exemplo, facendo 2-3 respiracións e baixando, como para ir traballando pouco a pouco. Claro, neste caso, por exemplo, que pasamos dende abaixo, fixemos unha plancha e cambiamos para esta postura, aí tamén, ao momento da respiración tamén supoño, non? Como decías antes, que tamén é importante, non? Importantísima respiración durante toda a práctica. Soemos normalmente estar ou imos movéndonos. Vamos deixar que descanse. Sí, podedes descansar na postura do neno. Esta é unha postura de descanso que, por exemplo, se para alguén é moi intensa a postura do can boca abaixo, pois poden agora está presta, non hai o estiramento de... Sí, por suposto. E aquí tamén notamos aí como relaxan as bonecas. É moi importante a respiración durante toda a práctica de yoga, porque aínda que normalmente damos como moitas instruccións do que temos que facer, a atención, a respiración sería como esa ancla ao momento presente. A túa cabeza vaise, estás pensando, pois non sei, no que sexa, fócheste. Volves coa respiración e volves a conectar con teu corpo. Pois estáme tirando por aquí, por detrás da perna, ou, aquí parece que me doe a boneca, entón doume conta e digo, vale, pois vou baixar, vou desfacer ou suavizar un pouco. Vale, pois imos coa segunda das posturas, a ver. Vale, a segunda postura, ímonos poñer de pé, é a postura do guerreiro 2, temos o pé dereito diante, e o pé esquerdo atrás. Imos dar un paso xeneroso. Vale. Como 4 ou 5 pés de distancia entre os pés. Agora levamos o brazo dereito diante e o esquerdo atrás.
E imos a repartir o peso entre os dous pés. Vale, estamos mirando a man de diante. E aquí Nati creo que pode baixar un pouquiño máis as mans. Aí está, para estar máis relaxada. Imos a sentir nesta postura de forza, sí, de fortalecemento, pero tamén é de apertura. Estamos abrindo as cadeiras, estamos abrindo o peito. Aquí é importante a respiración tamén, así que inhalamos e exhalamos a través do nariz. E a idea é sentir esa estabilidade. Claro, porque realmente é unha postura na que xogas co equilibrio tamén un pouco, non? Sí, un pouco, sí. E as posturas normalmente están un pouco relacionadas co nome que teñen, non? Pois esta é a postura do guerreiro, conéctanos con esa forza interna que temos todos, non? Vale, pois creo que podemos deixar que descanse. Sí, podes desfacer se queredes. Mira, mentre se preparan aí un momentiño para descansar despois de facer esta postura, quería che preguntar un pouquiño, pois por esa xente que empeza, a ver se poden baixar aí para descansar, esa xente que quere empezar, non? Pois un pouquinho unha rutina inicial de traballo, dicir, cantas horas a semana, cantos días a semana, para non abusar, porque supoño que tamén todo en exceso é malo, non? Ao principio. Bueno, normalmente as clases regulares soen ser 2 días a semana. De feito, hai xente que prefire vir un día a semana. Personalmente, é verdade que cada un ten a súa situación, pero personalmente é como que un día a semana eu penso que é pouco. Faise pouco. Sí, pero eu creo que 2 días a semana normalmente está ben. Aínda así, isto sería unha práctica diaria. Pois o mellor non... na casa, non? Claro, non tes que facer unha hora de yoga ao día, pero sí levar esta práctica a túa casa, pois cando estás lavando a louza, pois que estés conectado no presente co que estás facendo, non? Ou cando estás no coche, tes moita presa e o de diante pois non anda, pois que teñas un pouco ese, vale, aquí é onde verdadeiramente se practica o yoga, non? Bueno, pois imos coa última das propostas que nos traedes hoxe, cando queiras. Vai ser a postura do árbore. Entón, esta é unha postura de equilibrio. A ver... En esta postura imos ver moi ben que hai como para diferentes niveis, non? Imos poñer os pés xuntos e imos abrindo o xeonllo dereito. E aquí podemos estar ou co dedo gordo apoiado no chan, para se alguén ten menos equilibrio, ou podemos poñer o pé por dentro do xemelgo ou por dentro do muslo. Vale. E imos levar as mans ao centro do peito en posición de namasté. Vale, imagínate agora que queres empurrar co teu pé esquerdo contra o chan, contra a esteira, e automáticamente vamos a sentir xa o abdome activo, traballando. Buscamos abrir un pouquiño os ombros, suavizar a expresión da cara. E aquí vamos a conectar coa respiración. Inhalamos e exhalamos a través do nariz. Para manter máis o equilibrio podemos mirar un punto fixo, o frente. Sí, porque aguantar así un minuto parece que costa... É máis fácil do que parece, ¿Sí? Porque se a atención está posta no corpo, non? Como a vista agora mesmo está nun punto, pois aí enfrente. Estamos mirando ali para silgar de fondo, sí, non? O oído está conectado coa respiración de cada unha. Se agora pasa alguén por diante, camiñando, seguramente elas titubén. Claro, porque xa perderon aí a concentración, ou ¿no? se veñen pensamentos á cabeza, pois seguramente se movan, non? Pero se estamos concentrados, a xente ás veces sorpréndese, non? Vale, pois podemos deixar que descansen xa, se te parece. Sí.
E queríache preguntar, por exemplo, estas posturas que estivemos vendo agora, se alguén di na casa, bueno, pois vou probar pola miña conta, na casa, vou a ver se son capaz de facer estas cousas na casa, e se tal, pois xa me animarei a apuntarme a algún curso. É perigoso facer este tipo de cousas, pois eso, mirando un vídeo en Instagram, sen ter moita idea e arriscarnos aí a lastimarnos, pódese facer, pódese probar, pero pouco, ti que nos recomendarías? Pois mira, depende da persoa. Eu sí que penso que se pode probar na casa e se pode facer, non? Que pasa? Que se vas ao tolo? Sí, vin outro día nun vídeo de Instagram unha influencer que estaba facendo o pino, non? Como Sirsasana, que sería o pino coa cabeza. Bueno, pois iso sí que pode ser perigoso, non? Ou, quero facer en 2 semanas o espagat. Claro. É que iso é gimnasia, non é yoga, non? Claro, sí. Pero, se queres moverte na túa casa, sobre a esteira, sobre unha alfombra, en pixama, como queiras, atento á respiración, é difícil que te fagas dano. Claro, bueno. Pero temos que ter como esa conciencia, non? De, só podo chegar hasta aquí. Non, por exemplo, agora elas que están facendo unha flexión hacia adiante. Eu sempre digo, respirade e deixade que a respiración vaya deixando o corpo entrar. Se empezou a empurrar como para tocar con nariz o chan, aí sí que me pode lesionar, aí sí que me podo facer dano. Bueno, imos coa última parte deste adestramento que me comentabas que era unha parte imprescindible de toda a sesión de yoga, que é o momento da relaxación e a meditación, non? Sí, todas as sesións empezan cun momento pois de conexión, de chegar á práctica, non? En silencio, cada un atento á súa respiración, despois unhas cuantas respiracións e despois as posturas. É sempre importante acabar ou con meditación ou con relaxación, porque durante as posturas a veces son duras, vale? Non ten que ser todo tan suave, pois ao mellor estás facendo un saludo ao sol, a respiración axítase, ao final estamos movendo o corpo, non? Entón é importante despois esta última parte, porque é como para baixar de novo o ritmo, non? Aí están xa nese momento de relaxación, con nos aquí encordeándolles un pouco este momento de relaxación con esta conversa. Antes preguntábache por iso de probar na casa, agora queríache preguntar pois por aquelas persoas que vayan unha primeira sesión e que, bueno, pois como pasa cando empezas a facer algo novo, non? Que te sentes frustrado pois porque non che saiu ben, porque che custou máis do que pensabas. Que lle dirías a este tipo de casos? Bueno, por un lado, que lle den tempo, tamén é importante saber que hai moitos estilos de yoga. Entón, ás veces, alguén busca un estilo de yoga moi tranquilo. Se te metes de repente nunha clase na que van máis avanzados, na que están facendo cousas que ti non eres capaz de facer, e que non é o teu lugar, non? Sí, non é o teu lugar. Entón, proba con outro profe, proba outro estilo, porque ao final hai tantos estilos que todo o mundo ten cabida. E iso, pois, unha primeira clase. E despois tamén, pois, darnos conta de canto ego temos, non? Que ás veces é como que ti queres facer o mesmo camín, pero é que eu practico yoga todos os días. Claro. Entón, pois, non vas a pretender que che chegue a perna aquí arriba, pero o que estás facendo ti, pois seguramente este moi ben tamén. E tamén agradecer ao teu corpo o que te está deixando facer, non? Bueno, pois mentras as alumnas continúan aí con esa relaxación, queríache preguntar, Miriam, pois por unha cosa superchula que vades a facer, que xa fixestes algunha que outra vez, se non me equivoco, que vai ser o próximo 23 de agosto e que me parece un planazo. A ver, contanos. Sí, a verdade é que sí. Nada, cunha empresa nova de kayak de Cortegada, que imos a organizar unha ruta guiada ao redor da illa de Cortegada, que a verdade é que é unha sorte poder ver a illa de Cortegada dende fora, porque é totalmente diferente. E despois imos facer unha práctica de yoga dentro da illa, na praia de Cortegada. Entón vai ser unha mañán pois diferente, non? Despois compartimos un picoteo tamén. Xa o fixemos fai, nada, unhas semanas, e a verdade é que foi todo un éxito, a xente disfrutou no moito.
Quedan prazas, sí. Podemos apuntar contactando contigo, non? A través de, bueno, das túas redes sociais, aí temos todas as referencias para contactar con Miriam, instructora de yoga, pois para apuntarse a esta actividade e pasar unha maña super chula, non? Sí, a verdade é que eu invito a que a xente se anime porque iso é a última sesión que imos a organizar neste verán e a verdade é que disfrútase moito. Última sesión do verán, pero xa preparándonos para o curso que ven, e tes por diante, bueno, das clases en Ribadumia, en Cambados, tamén en Pontevedra, se non me equivoco, bueno, vas por moitos sitios da nosa contorna. Este ano vou cambiar un pouco porque acabo de ser nai, entón vou tirar un pouquiño máis polo yoga en familia e seguimos dar clases regulares en Pontevedra, de yoga en familia. Despois pois tamén temos un grupo de yoga en Ribadumia e imos ter a opción tamén online, porque é verdade que eu teño alumnas que o mellor están ou opositando ou que están fora, queren seguir practicando e temos como esa opción de facelo dende a casa, non? E que tal funciona pois iso do yoga? É streaming en directo ou como? En directo, sí. E que tal entón, funciona? Eu non fago as posturas, eu estou diante da pantalla e pois normalmente para corrixir as cousiñas que vayamos vendo, non? É importante que a xente enfoque ben coa cámara a súa esteira para que eu poda corrixir, pero a verdade é que funciona ben. Hai a xente, por suposto, que non lle gusta, que son máis de presencial, totalmente entendible, pero bueno, eso, para a xente que o mellor non ten a posibilidade ou que ten un estudio un pouco lonxe ou que o mellor se están estudiando, como que non poden perder tanto tempo de coller o coche e ir, pois é unha boa oportunidade tamén. Hai opcións para todo. Non hai excusa. Claro que non hai excusa, pois para coidar o corpo e a mente, por exemplo, asistindo a algunha das clases que nos ofrece pois Miriam. Foi un auténtico placer, moitas grazas ás nosas alumnas que vamos deixar que rematen aí ao seu momento de relaxación. Foi, como digo, un placer, Miriam, e nos imos ir rematando o verán, continuamos relaxándonos aquí no Parque da Panadeira en Sanxenxo, pero marchamos con música, en concreto con De Vacas, unha formación que vai estar en Pontevedra nas festas da Peregrina o vindeiro día 15. Ademais, marchamos, como non podía ser de outro xeito neste programa desta volta, cunha canción ben relaxadiña de Vacas. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus. Estaría lamendo o focinho, non como amigos, senón como outra cousa. Esta zorza ponme perigosa, por un chourifago calquer cousa. Se comes todo poñome celosa, déixame sopa. Vou morderche neste xamón, vou botarlle aceitola con un tatán rico sen pimentón. Vai directo ao meu corazón, con esta fame perdo a razón. Ai, contigo non teño ardor, hoxe estás comendo a orella, pero despois o rixón que hubiera sido se antes comera un cocido. Seguramente estaría lambendo o focinho, non como amigos que hubiera sido se antes comera un cocido. Seguramente estaría lamendo o focinho, non como amigos. Eu vexo ese botelo e non sei como actuar. Bebete moitos coiros e máis osos do normal. Pra mí non é problema, isto faime palpitar. Este amor é de verdade, non se pode controlar. Que escaso é o cocido, arrímame a cachucha, meu cariño. Tô esperando o primeiro descuido pra roubar-te un anaco de touciño. Eu cago ben contigo, xa non teño que voltar ao pestillo. Tô esperando o primeiro descuido pra presentarte como meu cochino. Non entendiches que vou morderche neste xamón, vou botarlle aceitola con un tatán rico sen pimentón. Vai directo ao meu corazón, con esta fame perdo a razón.
Ai, contigo non teño ardor, hoxe estás coméndome a orella, pero despois o lixón que hubiera sido se antes comera un cocido. Seguramente estaría lamendo o fociño, non como amigo, senón como outra cousa. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.